Se formó hace 6.000 millones de años por una gran explosión, el Big Bang, y surgieron los materiales básicos del universo: helio, hidrógeno, etc. O planeta Tierra. El planeta Tierra se formó hace 4.600 millones de años. Moi ben. Es que, de feito, se fala do universo de 13.700 millóns de anos, 14.000 millóns, onde que hai datas diferentes en algúns lugares, e do planeta Terra sí que se fala sempre de 4.000 millóns de anos, vale? Veña. Se formou a 4.600 millóns de anos, a unha distancia dun 150 kilómetros del Sol. E tamén había unha joven Tierra e un planeta chamado Teia. Estos colapsaron y dieron lugar a la Luna. La Tierra sufrió incontables daños. Fue calentándose y después ya se formó la Tierra. Moi ben. Ahora le toca a Mateus. Veña, Mateus. Contanos, de que nos vas a falar? El Sol. O Sol. Pois fálanos un poquinho do Sol, O veña. Sol é unha estrela moi quente. Comezou a brillar hace 5.000 millóns de anos. O seu calor máis ou menos é de 6.000 grados. Moi ben. É un... Moi ben, moi non sei ben. explicarlo. Non te quites el ojo, lo estás haciendo moi bien, de verdad, É unha xigantesca bomba de fusión nuclear. Claro, fusión nuclear, que xa falaremos, que no planeta Terra non existe a fusión nuclear, soamente nas estrelas. No planeta Terra existe a fisión nuclear, que é diferente. A fisión nuclear, en que son, ás veces, ben equivocados os termos, pero nas centrais nucleares e nas bombas atómicas son fisión nuclear, e no Sol, fusión nuclear. Xosé, de que nos vas a falar ti? Yo sobre o Big Bang. Pois veña. Fai miles de anos o universo foi máis pequeno. Comezou a existir tras unha gran explosión cósmica que o chamaron Big Bang. Moi ben. E a partir desa explosión era moitísimo máis pequeno, porque todo está concentrado nun punto que lle comezou a correr o universo. Entón comezou a... Expandirse. E seguimos en expansión. Sí. Vale. E isto é curioso porque... Recordáis outro día a historia que vos contei dos irmáns xemelgos, non? Que dicía Einstein, non? E dicía que, por exemplo, que coa velocidade, co espazo, estaba relacionado o tempo, non? Porque o tempo variaba segundo a velocidade. A que se chama a cuarta dimensión, é o tempo. Pois é algo curioso, que unha das dúbidas que se plantexan é cando o espazo comece a contraerse, que ocorre coa cuarta dimensión, que é o tempo? Va máis lento. Ou va máis lento, ou tamén as incógnitas, pois, se va para... Claro. Porque esa dimensión vai unida, é increíble, pero sí que é unha incógnita, é algo teórico que non se sabe explicar, porque o tempo parece que é algo como que non se pode palpar o tempo, pasa o tempo, que é sempre igual, e non sempre igual, depende, mira ti, ata da velocidade que vayas, o tempo pasa de diferente maneira, e se pensa, que ocorrerá cando se comece a contraer o universo? Pois non sei, a lo mellor nos vemos de novo aquí dentro de miles de millóns de anos nesta clase para atrás. Vos imaginades? Outra vez, la misma bronca, Andrés, me cachis, yo... Bueno, está grabando. Veña. Bueno, perdón. Moi ben, Xosé, algo máis sobre o universo? Ou lle toca a Brais agora? Veña. Voy a hablar sobre a formación da Lúa. Pois veña, que bonita é a Lúa, te gusta? Moi ben. A Lúa se formou a través de outro planeta que colisionou coa Terra. E un cacho dese planeta quedou cerca da Terra e así se formou a Lúa. Ese cacho foi a Lúa. O sea, foi dun encontronazo, entón, con outro... Con planeta, era? Sí, tremendo, foi terrible, non? Sí. Sí. Como se chama, di, Marino? No, el planeta se llama Teia. Teia, sí, lle puxemos... Aí va, que bonito o nome, non?
Moi ben. E chocaron directamente os dous? Estaban a unha distancia Moi cercana. Moi ben. Que tal? Como traballachedes o centro de interese, compañeros? Onde fixechedes? en la biblioteca. Moi ben. Onde buscastedes información? Yo la busqué en la biblioteca, en los libros. Y Bren la cogió las fotos en Internet. E tivechedes dificultades a hora de encontrar información ou non? O ben. Había moita información, verdad? Moi ben. Hasta las parecía muy para principiantes, se ponía muchísimo. Sí? Moi ben. Solo bien blanco y negro. Moi ben. Y el color. Alguén quere facerse unha pregunta aos compañeros ou a Lauri? Cando o planeta Terra e o planeta Terra chocaron, a Terra non tuvo ningún... Un planeta choca contra la Tierra y tuvo daño. En toda la Tierra. En toda a Terra daños tremendos. Non había vida seguramente nese momento, verdad? Entón non sufriu a vida porque non había atmósfera e demais. Vale. Era muy joven la Tierra. Era moi jovencita. Casi acababa de crear. Era unha pequena terra. Moi ben, Alex. Si el planeta Terra e el planeta Terra chocaron, lo que queda del planeta Terra se desintegró, Se desintegró y formó la Luna. Joder, que bonito. pero Veña, a última, Antía. si decís Bueno, Julia. que o planeta Terra e o planeta Terra chocaron, non decíais que unha parte del planeta Terra formó la Luna, pero la otra parte se desintegró. Xusto. Juli, la última, Julia. Les quería preguntar, si el planeta Terra y el planeta Terra chocaron, la Tierra no sería más pequeña y el otro planeta no se habría fusionado con la Tierra. Podría. Bueno, moi ben. Marino dixe aí, podría, vale? Un forte aplauso a estes compañeros que fixeron señal, Moi ben,